Os alumnos do Instituto número 1 do Carballiño continuaron hoxe coas actividades pola biodiversidade, coa colocación de casetas para niños e de bebedoiros. O profesor José Manuel Bouzo e alumnos do IES número 1 do Carballiño proseguiron hoxe coas actividades en prol do fomento da biodiversidade incluídas no seu programa. Os máis ilusionados son os de primeiro da ESO, segundo da ESO, pero tamén hai que hai de terceiro da ESO, pero participa quen queira, non? Pero sempre teñen moitísima máis ilusión os pequenos. Neste caso, os máis pequenos aprenderon a colocación de casetas para niños, un en cada árbore do patio, co obxectivo de ofrecer un refuxio a especies de todo tipo. Bueno, imos colocar nidales, e isto curiosamente é un hotel de insectos, que trouxemos de París, no ano 2016, perdeu a porta. O curioso é que se venden para jardinería, en tendas de jardinería, e ten un efecto decorativo, e ao mesmo tempo pois, tamén é funcional, porque se meten aquí cadelas dos frades, métense moitos tipos de insectos, non? Perdeu a porta, era moi bonita, pero nós metemos aquí barro e musgo, é un pouco o noso símbolo porque vai quedar neste árbol a entrada do instituto, entonces, bueno, chama a atención. E imos colgar un nidal, dices de burato pequeno, que xa houve un, e tuvo dentro un ferreiriño, acolleu un ferreiriño, con moita discreción, prácticamente non se vía, eu vino entrar un día. Tuvemos que quítalo porque co tempo, pois, coa meteoroloxía, pois, estropeouse, e comprobamos que dentro pois había musgo do nido. Entón, imos colocar isto aquí neste árbol, e despois vou subir eu, alguén me sujetará a escada, porque pode caer. En cada árbol, máis ou menos, imos por un nidal. Este espazo botánico no que están a traballar agora ten a súa orixe nos anos 90, da man de varios profesores con anos de trayectoria profesional no Carballiño, como a Xulio Álvarez ou Mercedes Taboada, falecida recentemente. A ver, isto viña comprado con unha portiña moi tal, perdeu a porta, entonces nós metémoslle barro, e que hai barro, e musgo, pódense meter pallas, caxatos, vale? E o máis normal é que se metan, na miña aldea chamábamoslle cadelas dos frades, vale? E que pasa? Pois enriquece o medio porque despois van vir paxaros a picar neles, quer decir, pois de ser un erial a todo isto, eu queríalle facer unha homenaxe aos profesores que desde o ano 90 plantaron este mini parque botánico. Agora teño unha lembranza para Xulio, para Carlos, para Mercedes, recén fallecida, que lle dedicaron tardes enteiras aquí. Sin eles isto non sería posible, nós o que estamos facendo é añadindo matices sobre un traballo impresionante. Os árboles que vedes son árboles que teñen uns 30 anos, salvo os que plantamos agora, os pequeniños, non? E trouxeron camións de terra, aquí este era un erial. Se non é por eles, pois, dulcifica a vida. Nós, cando plantamos ese árbol e tiña flores, que era unha pereira, e hai cereixeiras agora, a simple visión das flores dulcifica a entrada no instituto. Quer decir, mellora, está comprobado, os bosques maduros, fannos aforrar enormemente en medicamentos, sobre todo en medicamentos de tipo psiquiátrico. Quer decir, bueno, pois a eles lle debemos moito, e hai moita diversidade, e nós enriquecemos a diversidade con árboles de froito para que veñan pois bichiños picar, non só paxaros, tamén veñen mamíferos a veces, e aquí entrou de todo. A segunda actividade do día foi a colocación de bebedoiros sempre cheos. Esta chega é moi importante para os animais, xa que poden resistir moito máis tempo sen alimento, pero non sen auga. Porque pareceu un proxecto moi interesante, pareceme moi ben que se fagan este tipo de cousas a favor dos animais, xa para que podan vivir e que haya gran biodiversidade no noso instituto.